Bueno, bo día a todos e benvidos. Damos comezo a esta sesión ordinaria a primeira sesión ordinaria do ano 25. Coa seguinte orde do día, primeiro punto, aprobación da acta da sesión plenaria ordinaria de data 30/12 do 2024. Algo que aportar á aprobación da acta? Vale. Votos a favor de aprobar esta acta? Unanimidade. Punto número 2, aprobación da acta da sesión plenaria extraordinaria de data 20 de febreiro do 2025. Algo que aportar a relación da acta? Votos a favor de aprobar a acta? Unanimidade. Punto número 3 da orde do día, a extinción do contrato de limpieza coa empresa Conser Fomento de Gestión de Servicios SL e a subrogación do persoal. Neste punto, dúxelles acceso ao expediente de gestión ao 20 de 2025, por decir, por dar unhas pequenas pinceladas, pois a empresa que facía o servicio abandonou, decía que era un servicio que non quería seguir asumindo, que para eles é un servicio deficitario, e, bueno, tal e como, desde o Concello considerouse que é un servicio básico, tal e como se indica no artigo 21 da Lei de Bases Reguladoras de Administración Local, o Concello non pode perder tempo e o Concello que fixo foi asumir o servicio e subrogar a persoa traballadora. Traemos ahora a este pleno o decreto que se aprobou para ratificalo ou, se fose o caso, rectificalo. Esta resolución da alcaldía conta co informe favorable trae sobre este pleno seguindo as indicacións da intervención do Concello. Non sei se queren aportar algo. Sí. O Concello ten a obriga de xestionar e vigilar os servicios que se prestan, neste caso que nos ocupa, como é o da limpieza do centro de saúde, do colexo e, por suposto, da casa do Concello. Non entendemos que ocorreu e cal é a razón por a cal cesou repentinamente de forma abrupta o servicio. Si é para que se mellore esa forma de gastos, o de bendito servicio bendito sea, nada máis. A decisión é unilateral da empresa. Si é para mellor que aforramos cartos, é eso, que é mellor. Votamos este punto. Votamos a aprobación do decreto. A ratificación do decreto. Votos a favor de ratificar o decreto? Unanimidade. Vale, esa é a actividade de control deste pleno. Punto número 4, dar conta da liquidación do orzamento do exercicio 2024. Tuveron acceso ao expediente de gestión ao 76/2025. Non sei se ten que ler algo sobre dar conta. Están todos os informes metidos, o de estabilidade, o de control, o de secretaría. Están todos os anexos de cálculo de estabilidade orçamentaria, os axustes SEC, todos, a regla de gasto e a resolución, o sea, está completa. Claro, todos os informes son favorables. Punto número 5, dar conta do período medio de pago do cuarto trimestre do ano 2024. 9,2, se non me engano. Corregirme. 9,22, perdón, no cuarto trimestre. Vale. A memoria non te boa. Punto número 6, dar conta da resolución da alcaldía. Estuveron a súa disposición. E xa para finalizar o pleno, na última parte, de novas preguntas, se teñen algo que aportar, alegar, preguntar. Sí, simplemente comentar o que usted comentou da liquidación, que usted mandara aí atrás unha circular anulando o pleno de marzo, de que nos iba a dar tempo suficiente, con suficiente antelación, para poder, vemos que o pleno como fose exactamente o mismo tempo de período, fose agora, por tanto non nos dio tempo de ver toda a documentación da liquidación do ano 24. E a Comisión de Contas, cando se leve, vai a Comisión de Contas, estará un mes en exposición pública. O sea, que vai a ter tempo para revisar todas as contas do ano 24. Ben, pero o que vou é que usted na comunicación dixo que iba a convocar o pleno de marzo en abril con suficiente antelación, e a antelación é a mesma no período de tempo.
convoca os xogos por martes. No que sí tamén me fa que usted recalcar da superexclusiva nada máis. No período medio de pago que usted nos acaba de dicir a secretaria son 9,22 días. Queríamos saber se aí están incluídas as facturas para que nos salga ese dato desde que seco. Sí, que sempre vas a usar. É a mesma pregunta sempre faz a mesma pregunta. A factura de Geseco, se chega unha factura que a factura non é conforme, non sei cuántas veces teño que dicir que o que se rechaza. Entende? Ben, que non se contemplan para contemplar ese período medio de pago. Pero é tan difícil de entender. Vale, ben, pero entonces pero vemos que despois hai un decreto que sí que se lle paga a Geseco. A concesionaria, entonces aquí, aparte neste decreto, vemos que está pagando 82.561,16, que é o importe aprobado no seu día, o 4 de novembro do ano 21. Entón, agora que se pusía certas condicións. Que me quere preguntar? Estaba falando da factura de Geseco, agora que me quere facer o pago que se fixo a Geseco. Sí. A Geseco fixo un pago de unha ou dúas anualidades, se non creo recordar dúas anualidades, creo que se pagaron xa a Geseco, por indicacións na intervención do Concello, por indicacións do gabinete xurídico, que ben lembro que os xuristas foron contratados por vostedes, porque estamos, non hai posibilidade de acordo, e vamos a ir a un pleito. Entonces, a intervención do Servicio Xurídico do Concello aconsellou facer isto agora. Entonces, a anualidade que falta vai ser a pagar en breve. Pero me parece que vamos a ter que facer un reconocimiento extrajudicial. Vale, pero esa concesionaria aceptou cobrar ese dinero, porque non ten que meter as facturas para cobrar. Non, vou explicar outra vez. A concesionaria non acepta nada. Non aceptou nada. Se aceptara, buscaríamos un acordo. É que aquí a parte de xo que no decreto pagaselle o mismo ano dúas veces. Págase o que aprobou o pleno deste Concello. Pleno no cual estaba vostede. Pero aquí está, exercicio 23 e exercicio 23. Pero paga o Concello, unilateralmente. Eso pode ser perdonad, que interveñeu, eso pode ser un erro, ahora non recordo ben, pero o que se lle paga son dúas anualidades, eso pode ser un erro perfectamente, o sea, que perdón, porque eso é erro meu, vai, non é erro de nadie. Pero estaba ben explicado. Bueno, pero eu podo cometer un erro de por 23 e 23. Os 23 e 23 e 23 polo que era unha duplicidade de pago. Sí, no, pero o pago está correcto, vaya, pode haber erro e asumo a miña parte porque iso é erro meu, vaya. Bueno, pero entonces... Pero indicareille os anos... Pero se a empresa non acepta as condicións extras deste novo importe dos 82.000 euros, ela aceptou os cuartos. Porque se se están rechazando as facturas, como se fai? Pero sí, como fai un pago se se rechazan as facturas? Volvo a decir, por indicación de intervención do Concello e por os servicios jurídicos, queda de claro? Sí, bueno, diremoslo por escrito, entonces ese tipo de documento está todo claro. Sí, porque claro, si Geseco está rechazando as facturas, o Concello non lo pode librar os cuartos e hai unha factura de por medio. Ou hai un pago, ou hai unha decisión judicial en firme, non hai outra, non. Un pago a cuenta da deuda que hai, tamén pode ser. Vostede non é empresaria, vostede se ingresan os cartos de media factura, vostede sí, pero a mí se me ingresan media factura, fago media factura, non fago unha factura integral. Non, pero se usted fai a primeira factura, emite, envía a quen le corresponde, se só ingresar unha mitad ou 80%. Pero a mí pode ingresar o 50% dunha factura sempre cando chega un acordo. Imagino que o Geseco está como mínimo encantado de recibir parte dese dinero. E agora, pois isto sabíamos que se non hai acordo entre as partes íbamos a chegar a que alguén que mande dicte o acordo e é un expediente, e é un para o Concello é un lío, pero este lío é vostede responsable. Non, o responsable é vostede que usted aceptou precisamente o lío meteuse vostede, aprobando o pago a proveedores que usted vive para atrás o tema judicial que habíamos iniciado naquel mandato. Usted conforme... Pero vostede que me está tomando o pelo. Non lle dimos para atrás o tema judicial. O tema judicial sigue adiante. No, sigue usted retomou. Usted tuvo que anular o expediente judicial aberto para poder solicitar o pago a proveedores, senón non o concedía. E aí o Estado concederle 425.000 euros que ainda habrá que empezar a pagar se será pagado. E aparte temos todo, aparte que usted iniciou, non eu.
Eu non iniciei nada. No. Que iniciou foi vostede. Xa yo te he dito varias veces que vostede actúa como Poncio Pilatos. Vostede da Os súa... datos, señor Redondo, están aí. Dos seus 2 anos con responsabilidade de goberno, vostede non sabe nada. Eu sí, e se estou dicindo que pasou. Xa lle digo, facer non fixo nada. Daquela porque non se estaba de acordo. Facer non fixo nada, por eso ahora vostede está nesa esquina. Vostede, eu estou aquí na esquina, pois xa estarei. Porque non fixo nada, 2 anos. Xa está redondo. Xa estarei onde me toque estar. Pensei que iba a ser osado, non cambie de tema que é igual. Usted foi o que señor dio para Carlos atrás Paz, o tema que- judicial iniciado outra no pregunta. ano 19 no ano 20. E Señor usted Carlos dio para Paz, atrás ten e alguna pagoulle pregunta as máis? facturas exactamente polo mesmo importe que está no contrato desde o ano 2008. Señor Carlos Paz, ten alguna pregunta máis ou algún rogo? Non pediremos a documentación pertinente destas facturas que se abonan ou desde os exercicios correspondentes, porque entonces vamos ver, si non me emiten facturas, vamos ver contra que pagan eses 4 máis dos exercicios. Vale. E vai vir o terceiro, por indicacións volvo a repetir. Sí, sí, no, me parece moi ben. Por indicación de quen queira vostede. No, Por por indicacións técnicas e xurídicas, que é como se fan as cousas. Entonces, vamos a pedir un tema tal. O que si nos chama a atención tamén é que no ano 2008-2009 aprobouse o contrato este da auga, vostede non estaba daquela ali, evidentemente, e é curioso que daquela o importe para levar a auga, co mesmo servicio que nos están prestando hoxe, valía 147.095 euros con a 6. Hoxe, para facer o mesmo servicio, si nos atemos a esta cantidad, serían 82.561, que foi o que usted por indicación pagou. Entonces, que perdemos no camiño? Servizo? Que imos perder? Que nos ofrecían antes de hora? Ou é o mesmo servizo que nos está prestando a día de hoxe a empresa? Pero non, de verdade, que vostede é fundamental. Non, é moi claro. De onde sale esa anualidade que aprobou o Pleno do Concello de San Amaro? Que non sei se vostede naquela votou a favor ou en contra. A favor. Por eso. De onde sale esa anualidade? Esa anualidade Un sale... informe técnico. Exacto. Non sei sale. Pois o informe técnico que non encargou? Vostede. Sí. E ten vostede acceso? Sí. Porque ese informe técnico que pon? Hasta que chegamos. Nese informe técnico que pon? Porque hai un sobrecoste. Pois que o precio E os deste servicio tuvemos que eles irnos mesmo que están tuvemos que elaborados. irnos para dicir que o servicio costa está inflado en 65.000 euros a maiores, casi. E ustedes non facían nada. Eso dice un técnico. Sí. Ahora vamos a ver se ten razón o técnico ou non. Se ahora ustedes le pagan a cantidad de 82.000, será que terá algo de razón. Vamos a pagar. Pero bueno, vamos deixar avanzar a cousa. Pero evidentemente, en casi 16 ou 15 anos que se leva a concesionaria levando o tema da agua, que Pues nos faltan practicando o seu servizo, estamos vendo que fai 15 anos costábamos o mismo servicio 147.000 euros e usted non formaba parte do goberno aquel, estuvo a acordo, pero si nos posteriores, e non lles pareceu mal. E agora vamos de pagar 82.000 porque se pagou, porque se está pagando. Entón, que perdemos no medio? Servizo, calidad de servizo, que perdemos no medio? Pero é importante. A diferencia é moi grande, 64.000 euros, de media todos os anos. É moi... Que pasamos, Paz? Queredes facer unha pregunta de xar de divagar, divagar? Xa ya contestei. Bueno, pois que Ou continúa, ou non, pode xa acabar. rematei este punto, non temos máis puntos, o que siga que vamos a solicitar por escrito entón toda esa documentación do que usted falou, que no trámite todo judicial, pois para ver se realmente é así. E se hai un erro, aquí creo que o máis conveniente sería, porque aquí hai unha duplicidade, e se hai un erro, poñelo en conocimiento para que non haxa malas... Sí, aí asumo o meu erro que iso físico de vaya. Pero non lle queda claro a dicir que se pagan dúas anualidades. No, aquí non porque se pagan dúas Pero digo anualidades. estou dicindo eu, de palabra. Estou Pero dicindo aquí eu de está palabra. firmado por vostede. Usted aquí, si no, eso no rectifica, usted paga un ano do barrio. Punto. Sí, Vale, sí. encima estoy yo advertindo, non hai por ben ser. Sí. Nada máis. Alguna pregunta máis, señor Rodríguez? Sí, bueno, eu quería lle pedir unha cousa por enésima vez, que se sustituyan algún villas fundidas no lugar de sur, porque xa lle pedín varias veces, non me vale a resposta que me dio outras veces de que se vai a modificar e que se van a poñer LED. É que, claro,
Eu penso que están indefensos os ciudadanos de Souto. Teñen os mesmos direitos que os do Concello. Deberíanse sustituir porque están sin o servicio de alumbrado. Cando se proceda a modificación do alumbrado se lle metan led é unha cousa. Pero claro, eses ciudadanos que viven aí pagan os impostos. Nada máis. Gracias. Eu creo que xa se puxeron bombillos, pero volver a Eso modular. tamén é un problema. Ya se intentaron ir cambiados un par de veces, hai moscas por aí que están sempre sueltos, que salen por aí camiñando, e nos pode arrimar un ali que xa te mordan. Tamén é ese problema, hai moscas por aí sueltos. Non se sustituyen as luces por eso. Digo que No me pasa que está preocupado. Camiñando por ali están moscas, Sustituir as luces. O pavo o morto. velino foi un día e non sei que máis, aí salían dos cascos. Pois que sustituir as luces. O pavo Porque non se sustituye Os o día que me salieron a min, xa me había coches ali. Os comentarios é que Nada máis. É un erro. peligroso que nos poden Nada máis. nada máis. Nada, levántase sesión.